A miña avoa Lucía sempre foi para min unha desas mulleres en historia. Dese exército silencioso que pasa pola vida nos bicos dos pés sen facerse notar máis que cando xa están definitivamente ausentes. A caixa da avoa está arriba da mesa como agardando por min. Unha fervenza de cartas, poemas e debuxos cae riba da mesa. Abro unha calquera e logo outra e outra. Xa sei o que quero facer. Vou ler, vou escribir, vou descubrir quen foi a miña avoa para entender quen son eu. Volverei ao pasado como o can ao trousado.